Fortalecer a organización do sector para acadar unha maior efectividade na defensa dos intereses dos hostaleiros ante as distintas administracións e entes privados é un dos principais obxectivos do acordo asinado este mediodía en Ribeira entre a Asociación de Hostalería Local e a Asociación Empresarial Hostalería.gal. Se unha cousa nos deixou clara a pandemia que sufrimos durante 2 largos anos no sector da hostelería era que, había unha deficiencia na autoorganización do propio sector para dar resposta aos seus problemas, non? E nós a conclusión que chegamos naquele momento foi que o sector debe estar organizado nunha estrutura máis amplia que atenda a defensa dos intereses xerais ante as administracións e ante todos aqueles entes que poidan ter, privados ou públicos, que poidamos ter os nosos intereses que se poidan ver representados e defendidos, vale? E despois, ao mesmo tempo, sí que víamos moi necesario que existan dinámicas locais propias, que exista autoorganización a nivel local, en vilas e localidades, que sirven tamén para a defensa dos nosos intereses, pero dende un punto de vista máis local, non? Buscamos un pouquiño formar parte de algo maior e ser capaces de chegar a sitios onde a nosa asociación non seríamos capaces de chegar. Conseguir apoio e facer oír os nosos problemas e a nosa problemática un pouquiño máis alá do que hasta agora éramos capaces. Esta é unha estrutura maior a nivel galego que nos fai moita falta a todas as pequenas asociacións que hai por toda Galicia que están desestructuradas, que teñen unha estrutura que casi non teñen nin un administrativo, nin nada que nos poda levar adiante. Nós metémonos en isto, nós firmamos o convenio con eles para poder facer todo dunha forma máis sinxela a nivel autonómico, a nivel diputación e a nivel concello tamén. O convenio permitirálle tamén aos establecementos asociados de Ribeira o acceso a numerosas vantaxes que Hostelería.gal mantén con empresas de enerxía, asesoría fiscal e laboral, equipamentos, seguros, auga, telefonía ou seguridade, entre outros. Tras a asinatura do acordo, representantes das dúas asociacións desprazáronse ao Concello para solicitar unha cita co novo alcalde, Luís Pérez, o que aproveitaron para saudar e co que tamén fixaron unha reunión para o vindeiro 8 de agosto, na que se tratarán asuntos xerais que afectan ao sector.